Imos falar de saúde, bueno, xa non falamos máis, falaremos a campaña que ven, pero vamos darlle un poquinho de vacacións a Glenda Rodríguez, a Martín Iglesias, a Tino Pérez. Saúde e conciencia, derradeiro programa da tempada. Que tal? Moi bo día. Bo día. Que tal, Fran? Marchades? De vacacións. De vacacións. Se ti non renovas, de vacacións radiofónicas, supoño. Vacacións radiofónicas, sí. Sí. Se non dirán os doentes todos, pero como se eu teño consulta con eles. Para irme outra vez. Sí. A ver, ti marchaches moito, claro, que marchaches moito de vacacións, nos deixaches aquí, pobriños, sós, conmigo. Os últimos programas sobrevivindo sin ti, botábamos de menos. Bueno, he tenido que ir arreglando ahora los desaguisados, pero... Descansache? Sí. Por lo menos? Sí. Desconectache? Sí. Bueno, pues e las cargadas. Pues eso é importante. Bueno, que balanzo faceis da tempada que termina hoxe? Porque hoxe nos marchamos, toca despedir. Supoño que xa tendes unha idea do que queredes facer para o ano que ven, para o curso que ven, vamos a chamalo así. Contentos, contenta de... Mira, o balance que facemos desta última temporada que fixemos ven sendo un crecemento con respecto á primeira temporada, que xa estábamos moi satisfeitos, pero eu penso que crecemos ainda máis. Espera, Tino, esta é a primeira temporada. Non sei se fixo outro programa anterior. Non, a primeira foi media tempada. Media temporada porque paramos aí nas Navidades. Completa. Nas Navidades paramos. Bueno, eu non entendo así as temporadas, pero bueno. Bueno, vale. Como queiras, tío. Que quero dicir que despois daquel parón eu vexo que ainda medramos máis do que medráramos hasta entón. Nos, non sei vos, eu como profesional a min fíxome crecer moito. Quero dicir, moito do que falamos aquí eu uso na consulta. Sí, eu aprendi moito tamén dos nosos invitados. Sí. A ver, siempre os lo digo, que no daba un duro por nosotros. Cuando Martín tiraba de mí, Tino, de venga, vamos a hacer esto, vamos a aspirar un poco a este invitado que nos cuente yo creo que podemos conseguirlo. Yo decía, bueno, no vamos a decirle que no, pobre, pero... Pobriño, ¿no? Sí, a ver, acabas de falar de invitados. A mí os convidados que traedes, como profano que o vexo dende fora, a mí me parecen top. Y lo son, y yo creo que es de lo que más contentos estamos, sí. de haber podido compatibilizar pues un espacio pequeño, ¿no? de 3 enfermeros en una radio local con invitados de ese peso, o sea, pues llevar algo para nosotros tan importante pues a nivel local. Invitados, además, dese alcance, decir, xente claro. con un radio de influencia, porque moitos deles son tamén influencers no seu nivel, no ámbito sanitario, e iso dá unha dimensión, evidentemente, ao programa que a mí me parece importante. E agradecérselo, la verdad, a cada uno, porque... Sí, a verdad que non contábamos, foi inesperado. Sí. Creo que xo explicamos en algún programa, non contábamos con xente de tanto nivel. E para nós foi un orgullo e aprendemos moito, ademais. E nos ha facilitado, porque nosotros que no teníamos ni idea de divulgar, ¿no? De hablar aquí, ellos mismos nos lo han facilitado tanto que o noso debut eu nunca falara na radio, ademais, ni me fai un ano me dis que levo, non sei cantos, 30 programas ou 30 e algo. Si, alguno máis. Sí. Non o creería, vamos. Non. Eso non vos pon un pouco o listón un pouco alto. Porque claro, ahora a xente que os escoita, que vos sigue, porque de eso falamos agora, sí. Claro, di, caramba, que os invitados que ven aquí, o nivel do que se fala aquí está moi ben, e non é tan fácil conseguir convidados, non? Ou máis do que pensabades. Pero Martín y Tino creen mucho en esto y os van a sorprender la próxima temporada. Bueno, logo falamos de eso, porque imagino que tendes xa unha folla de ruta. É unha despedida de Glenda, non? Incluso a Tino e a min igual. No, porque yo tengo que ser justa. El peso del trabajo del día a día, puedo decirlo después de 30 y pico programas, 35. Lo lleváis vosotros. Yo pongo algo de sentido común que no es tarea fácil. Bueno, cando estás, porque como as vacacións Uy, bueno, ya está. Bueno, pero nada, exerce de xefa moi ben, Sí. Eu digo que sí. Quen é o xefe, Martín, Tino ou é Glenda? É Glenda, sin yo. duda. De sentido común, vamos. Glenda fijo. É a xefa, vamos. Falla sentido común cando falamos de saúde?
Sí, a veces se por mitos ou... Sí, moitas veces os mitos van en contra do sentido común, Sí, pero como xa se fixo desde sempre, digamos, sí, continúase facendo, algo increíble, sí. que sigue pasando a día de hoxe. Lei de Brandolini. E todavía hoxe coa cantidad de información, porque estamos bueno, pues, en unha emisora como esta facemos un programa, este programa vos tendes nas redes sociais moito éxito, decía, ¿no? Que tivestes este ano pues, ese subidón, ¿no? E con toda esa información todavía hai mitos, bulos, hai máis porque hai redes sociais. En todos os temas que Todos, falamos, todos. hai mitos. Todos os temas de saúde que queira sempre existe algún mito. De feito, era unha das cousas que queríamos meter ao mellor, que pensamos en meter na temporada que ven. Falar tamén dos mitos de cada tema que toquemos. Sempre hai un, seguro, Pero aparte é moi difícil, claro, que nos mitos en saúde, os bulos ou as informacións, non quero dicir fake news, pero todo que sexa, digamos, que non sexa certo no ámbito da saúde é perigoso, porque hai xente, me poño no caso das vacinas, con xente como famosos, ou recentemente pues, con algún futbolista, no? Que temos falado de que fala da exposición ao sol, das gafas de sol, de xente que ten influencia, no? Claro, aos que os dedicades ao tema sanitario, vos rompe o traballo, e todo o traballo de campo que facedes día a día nas consultas, no? Como se loita contra eso? Con programas como este, mellor. Chirría moito, pero bueno, tamén pensamos que as redes sociais, xa o decía Ana Freire, non? Podense utilizar para mal, que se usa moito para mal, pero tamén podense utilizar moito para ben. O noso traballo precisamente é ese, non? É meternos nas redes para dar un pouquiño de rigor á ciencia, por eso traballamos con xente con moito rigor científico, precisamente para darlle ese outro enfoque. E despois é inevitable que se hai liberdade de expresión, evidentemente ten que haber cabida para todos, para os que falan a favor ou en contra. Non penso que haxa que prohibilos, pero si educar a xente para que pense de un xeito máis riguroso, non? Bueno, teniendo claro que hai un porcentaje que non é grande, aunque é ruidoso, de hecho es moi pequeño, lo que pasa es que es moi ruidoso, que no responden a ningún tipo de criterio ni razonamiento científico, ¿no? Quiero decir, el negacionista de por sí es negacionista, lo va a ser, y nuestra experiencia, y esto ya lo digo en el día a día, ¿no? Yo creo en la consulta, es que casi su gasolina es tu intento de convertirlos, por así decirlo, ¿no? Probablemente eso no sea el nicho al que queramos llegar, eso es una cosa muy difícil y que está más allá de cualquier razonamiento demostrable y científico que puedas hacer, pero luego en el medio pues sí que hay una sociedad pues más influenciable sobre la que pues sí que se puede actuar con más facilidad, ¿no? Igual pues estas pequeñas píldoras. Eu que digo, Lenda, son unha minoría pero fan máis ruido. Por exemplo, temos pasado nas redes sociais de ter algún vídeo de 100 e pico mil visitas, e ao mellor, non sei, eu non me fijei, pero me gusta, ao mellor ten 2000, pero comentarios negativos ten 20. En que te fijas máis? Nos 20 comentarios negativos que, bueno... A minoría mayoritaria. A min é que non nos influye, a verdad, non vivimos desto, non ganamos nada. Ainda nos rimos, porque, bueno, ves algún que é bastante curioso. E agora que falas de éxito, estivestes nesa feira en Pontevedra, bueno, no sur, en Galicia, e aí foi un punto de inflexión tamén para vos. Aí vos destes conta de que realmente... Bueno, supoño que vos daríades conta antes, porque as visualizacións e todo esa repercusión, ese feedback que tendes en redes sociais, onde colgades ao programa, pois eso xa se vai notando. Pero aí vos chamou a atención e non sei por qué, porque me daba conta que o programa estaba funcionando. Sí, pero bueno, nos isto entendémoslo como enfermería comunitaria, para nos é un xeito de facer comunidade ca saúde. Precisamente o congreso este falaba de isto, o sea, o obxectivo deste congreso era ese. Entón, ver que si tiña esa repercusión que ao mellor nos non lle dábamos porque o feedback noso era nas redes, non?
Había que aclarar que era un congreso nacional, non unha feira, que a ver se a xente se está... Non, estamos falando dun Sí, congreso. chamábase como unifeira ese apartado, pero... Sí. Pero tamén tiña ese, a mellor, tiña esa tendencia. Fomos a Silleda. Bueno, cuidado, a feira de Silleda no seu ámbito Sí, ten sí, unha claro, pero repercusión non é o moi noso. grande, é Había dicir, unha noria. Sí. pero o noso gándole profesionais. No, bueno, está chulo, ¿no? También que los compañeros pongan en valor lo que Sí, que estás haciendo, ese feedback entre compañeros. Para nós unha sorpresa que nos invitaran tamén, a verdade, Sí. Non nos esperábamos. por eso digo, eso é repercusión e eso é repercusión moi positiva, o cal quere decir que hai moita xente pendente. Credes que hai necesidade desa cultura da saúde comunitaria coa que naceu un pouco o programa? Hai moita necesidade deso? Sigue habendo necesidade? Sí, claro. Incluso entre nós. Iba a decirlo entre profesionales. Sí, nosotros en teoría ejercemos un puesto que es familiar y comunitaria, ¿no? El tema de consulta, no hay duda, se hace siempre ha estado muy interiorizado. El de comunitaria, que une pues un poco más la consulta, el entorno, los diferentes recursos. Bueno, sí que creo que en el último año o 2 años se ha pegado un acelerón, ¿no? Un poquillo Sí. Hay más cultura de... Y los resultados de eso se notan, tarda en notarse, es decir, esa idea que dicíades vos moi gráficamente cando chegabades aos primeiros programas, trátase de que a xente se afaga a ir aos centros de saúde para previr enfermedades, para ter unha saúde que non teñamos que ir ao médico cando nos doe, senón evitar que nos doa, non? E iso se vai conseguir ou non é tan fácil? Se non é Sí, só que veñan eles ao centro de saúde, senón que o centro de saúde tamén saia fora a comunidade. E promocionar saúde. Sí, igual que la salud no esté solo ligada al centro de salud. Lo hablábamos cuando estuvo aquí Rafa Cofiño, ¿no? Pues muchas veces, por ejemplo, la ordenación del ayuntamiento, el cómo son las carreteras, cómo son las aceras, los polideportivos, cómo se estructura socioeconómicamente un barrio, pues es importante. ¿Qué pasa? Claro, que es lo que tú decías, resultados. Los resultados muchas veces no son palpables inmediatamente. Esto es como el fútbol. Pues igual tú quieres salvarte y si para eso hay que encerrarse, defensa de 5 y salvar la temporada, claro, pues Llegounos ao seu tema, sorprendentemente. Sí, no, esto no lo visteis venir, ¿no? Pues igual esa temporada te da igual no sacar 3 canteranos, ¿no? Pues bueno, claro, la comunitaria a veces no tiene esos resultados tan inmediatos. Pero crees que hay previsión de que sí se vayan dando? Sí, no solo lo creo, sino que esto ya está demostrado, ¿no? Pero es una cosa lenta, paulatina y que incluye a muchos organismos. Entonces, por eso a veces es complicado. Eu tamén teño que decir outra cosa falando da comunitaria. Ya no vamos a hablar más de fútbol. No, con bueno, pode caer ao final. Vale. Mira, non, o darlle as gracias á radio porque tamén fixo de altavoz para esas asociacións ao mellor desconocidas para a xente, non? A que teña que ver co Parkinson ou co alcohol ou cos trastornos do espectro autista ou que máis fixemos, da Alzheimer. Quero dicir que esos recursos moitas veces están agochados, hai moita xente que ten problemas deste tipo e non coñece ese tipo de asociacións, non? E a radio deulle voz a esta, bueno, xa lle dades voz por outra beira, non? Pero un pouco asociado a pois o que facemos nós nas consultas, pois veu moi ben tamén, pois que se vira un pouco ese aspecto da comunitaria que moitas veces está olvidado ou agochado, non? E esa concienciación da poboación, dos usuarios, usuarias, dase en todas, hai un perfil, é dicir, se vai dando nas novas xeracións ou a xente maior tamén se vai concienciando desa cultura de saúde ou aí costa moito máis? A onde se chega antes? Sí, eu creo que, a ver, que agora todo o mundo é máis consciente de que cuidarse dache mellor calidade de vida, porque é o que queren ter, calidade de vida. Non se busca vivir máis, senón vivir mellor. Son conscientes incluso as persoas maiores. Eu sí que o noto, verdad? Sí. Eu teño o cupo que teño de xente maior, sí, escoita moitos consellos, non sei se depois na casa. Eu te iba a decir, a ver, que os coite, pero que logo non... Eu digo sempre que ali ao centro veñen 10 minutos,
é que o día ten 24 horas, non? E que despois, cando saes pola porta, pois... Son máis conscientes, por exemplo, do ejercicio. Aquí Tino tamén fai a veces ejercicios de forza, e, é verdad, fórmalos tamén, mellora a calidade de vida das persoas. A verdad que a mí serviume de moito. E onde está o usuario medio aquí en Galicia? Onde pecamos máis? En que... Antes falábamos non de tema alimentación, eu sou unha persoa que non me cuido moito eso, non sei se o cuidamos moito e sobre todo aquí que somos dunha cultura moi gastronómica, moi de comer, que identificamos saúde como identificaban as aboas. Neno, tes que comer que estás moi delgadiño, identificamos comer e poñernos gordiños con saúde. Bueno, non o menosprecie, que as aboas tiñan moita razón moitas cousas, incluso falamos aquí no capítulo de alimentación que fixemos. Tiña moito sentido as cousas que decían. Se fallamos en algún punto concreto, eu non sabría decirche, porque cada persona, nos ao final en consulta falas con cada persona e individualizar un pouco as recomendacións, porque non hai uns patróns en alimentación. Todos fallamos en alimentación, non sei se vos percibides algo distinto. Unha das cousas que digo na consulta sempre é que o peor enemigo da saúde é o moble máis querido da casa, que é o sofá. Bueno, os ultraprocesados, ahora que me acordo tamén, consumimos ahora que moitísimo. Moitísimo, sí. Pero Por sí, decías, sedentarismo é... a cociña da aboa era a cociña de produtos sanos. E que non sei se leía na prensa, non sei cando foi, algo así parecido como que agora hai menos caso de ou menos incidencia de alcohol na mocidade. E me parecía chamativo, non? Porque ata aí ben pouco se falaba moito da cultura do botellón, que os rapaces que parece que había unha tendencia a consumir máis alcohol, que subían os niveis, e agora parece que non. Ata que punto ese baile de cifras, vos que estades aí vendo, ata que punto esos bailes son correctos ou son producto do típico medio que saca unha noticia porque hai que sacar algo? Eu creo que se ve a nivel cultural, a cultura está cambiando, a sociedade agora, os chavales non salen tanto a beber. Eso é que faz unhas preguntas un pouco difíciles, pero eu que percibo é eso. No, sí. Que no... Sí, yo la duda que tengo es que a veces lo que pasa con las modas o con las costumbres en la juventud es que son cíclicas, ¿no? Por así decirlo, que yo no lo sé, esto pues lo estudiará el ministerio, que cada año, cada 2 años hacen, anual o bianual, ¿no? Hacen pues un estudio, etcétera, etcétera. Pero bueno, habrá que ver si responde a una simple moda o es un cambio de costumbre que viene para quedarse. Ou unha lavoura fruto da lavoura vosa tamén, da lavoura dos profesionais, o mellor. Porque non todo influye, así? Me refiro, é multifactorial. Que se fala dun 60% nas últimas 2 décadas no descenso do consumo de alcohol entre mocidade. A mí me chama a atención, por ejemplo, porque moitas veces se dio o contrario. También ha disminuido mucho el tabaco, y esto era algo que veníamos diciendo desde hace tiempo, y hay un aumento bastante grande del uso de vapor, ¿no? Entonces, bueno, yo entiendo que este tipo de cambios en la juventud habrá que esperar a los nuevos informes y ver si son para quedarse o son modas cíclicas. Cae o consumo de alcohol, pero aumento de bebidas enerxéticas, por exemplo. Por ejemplo, muy unidas también muchas veces al gimnasio, a la actividad física. Sí. O sea, el gimnasio al que voy yo, la papelera está llena de Monsters y de bebidas energéticas. Bueno, hay que ver. A veces son más modas cíclicas que cambios en sí de hábitos. O que sí que vemos tamén é que o mellor estáse acortando un pouco a infancia, non? Quero decir que a adolescencia empeza a ser non máis maduros, porque non poden ser, porque cronolóxicamente non poden ser máis maduros, pero sí o mellor adoptan conductas de adulto antes do que, quero decir, eu era neno hasta os 14, os 15 anos ainda era neno. Ahora con 14 ou 15 anos moitos xa son... Digamos que perden esa inocencia, ¿no? Que? En que vergenal te está metendo ti solo. No, a ver. Bueno, acompañádeme. Falábamos antes da tempada que ven. Sei que xa non sei a quen lle tira máis, quen é o que máis busca temas. Supoño que os tres falamos, acordamos os temas que serían interesantes. E despois tamén buscamos invitados e comentámoslo. Temos un grupo de WhatsApp e reunímonos unha vez á semana
e comentamos todo isto e decidimos. Que anda aí na cabeza que imos ter a tempada que ven? Que temas? Non digo nomes porque un nome pode fallar un outro, cuestión de axendas ou que non podan. A veces é difícil, son personas a nivel de ciencia están moi ocupadas, moitos están en congresos, pasounos pois con moitas veces, non? Que non, a primeira opción non sempre é a que conseguimos. Moitas veces sí, moitas veces. Sí. Pero outras veces por problemas de axenda. Imos falar para o temporada que ven. Igual hemos tocado ya temas más generales, la idea es traer ya cosas así igual más concretas, un poquito más concretas, más curiosas, ¿no? Sí, imos seguir co exercicio que, lógicamente, hai que insistir nas cousas que está demostrado que alarga a vida, sí, que mellora a saúde, máis co exercicio non hai. Falaremos tamén de dermatoloxía, de que máis, decideme temas hai hábitos, de hábitos, saudades, de comportamientos en saúde. Si decíades antes que hai quen mesmo que se adica a ver por que temos hábitos ou por que nos custa máis os hábitos vos que os malos, non? Sí, vamos falar dese tema, de menopausia tamén. Ahora non sei se me ocurren máis, como estamos abertos, perspectiva de xénero, é verdad. Cando planificades todo? É dicir, agora xa estades planificando de dentro de 2 meses que comeza, pero claro, tendes unha folla de ruta, tal tema máis ou menos a esta época, ou como planificades? Non todo, sí que hai temas, é como fixemos este ano, o tema de vacinas, pois na época de vacinación. Fixemos agora o de dermatoloxía ou protección solar, na época do sol. Outros temas non, temas como eso, falábamos de exercicio, non teñen unha época... É todo ano. Exactamente. Como alimentación ou como... Sí. E dicía, vos os sanitarios sodes vos doentes ou vos aplicades ben o tema da... ou que despois de tanto insistir e tanto como os médicos antes, non fume, e o médico fumaba, non? Vos cuidades, sodes estrictos coa saúde ou non? Bueno, yo creo que los sanitarios somos humanos y entonces pecamos de lo mismo en general que peca el paciente. Claro, pero vos vedes antes as orellas ao lobo, decir, vos vedes os efectos, o mellor, non sei se vos fai estar máis alerta, non? Ou máis os defendedevos máis do tema ou non? A nivel general é o que di Glenda, todos pecamos. Sí. Despois, a nivel persoal, con isto da radio sí que hai cousas que te tocan máis ca outras. A mí sorprendime, por exemplo, o episodio do sono, que me flipou como influye o descanso. Es mi favorito. Sí. Lógicamente, isto impactan, xa algúns datos que che impactan, non? E te queda aí... Sí. Os sorprendeu algunha das temas que se trataron que o mellor non pensabades que era así, que aparte dese que temos que non coñecíamos, que a partir de buscar ser interesante, pois unha das cousas o do sono, son o primeiro que di que non sabía que o descanso influía tanto. Despois o programa que fixemos de autofaxia, ese foi moi bo, un dos últimos que fixemos, sí. Con Sonia Villapolca, microbiota, igual. Microbiota marcou un antes un despois. Foi un debut tremendo. A min afundiume. Marcou un antes un despois. A microbiota estuvo moi presente, creo que aínda está hoxe en todos os programas. Sí. Os tres facemos máis deporte. Mira, Sí, eso es cierto, Sí. Os tres, Sí. Estamos facendo todos deporte. Comemos mellor. Sí, con isto a xente... Sí. Pero nós porque, ao estar escoitando a xente que vemos que ademais que todo o mundo incide no mesmo, non? Non sei se te acordas, Glenda, cando fixemos o de Juan Atei, que foi espectacular. Sí, foi moi curioso porque sin haberlo planeado, que decir, nosotros no sabíamos por dónde iba a salir él. Y fue tocando, fue casi como un broche final de, podría haber sido este programa, el último programa de la temporada, porque fue tocando tema por tema todos los programas casi anteriores que habíamos hecho en general, salvando la de las asociaciones, pero lo que eran más o menos temas generales de nutrición, sueño, etcétera, ejercicio, todos. A mí eso gustoume moito. Non sei se chega a ser o meu favorito, pero sí que me gustou moito. Integrou hasta as vacinas. Sí. Pues a mí gustou moito. Y luego otra cosa que me gustó de ese programa, que creo que le da sentido y le da forma a todo lo que habíamos hecho, es que eso, sin planearlo, nombró todo y además
en la misma línea que lo que había dicho el invitado, sin haber escuchado los programas. Que, hombre, siempre da satisfacción, ¿no? De decir, pues lo que hemos hecho tiene un sentido, se ha hecho con sentido, con rigor, porque ahora en este programa es que además se está hablando de cada uno de estos temas en la misma línea en los que habló la persona especialista de este tema. Tal cual. Bueno, a tempada que ven vais estar aquí, os vades a SER ou a COPE? Non, vades seguir con Radio Culleredo? Bueno, Radio Culleredo, non? Aquí... Isto é un compromiso. Mellor que aquí, non estamos en ningún lado. Aí, Temos un jefe que nos deixa... Así me gusta. Non temos ningún tipo de... Cortapisa. De censura. De veto. Exactamente. Vale, eu vos quería facer Tenemos unha contrato pregunta. vigente, non? Eu creo que sí. Como vai isto? Temos que firmar un novo contrato agora en septiembre ou cobramos en verán tamén? No, falamos como os futbolistas. Depois fora de Claro, línea, non? fírmanos antes de Mundial, que luego... Efectivo, que logo a ver se vos fichan por aí. Eu agora vou facer unha cousa que non se fixo nunca. A todos os invitados lle facemos unha pregunta persoal. Foi boa esa. Vamos a ver, despois de todos os programas que escoitastes, Sí. e todas as respostas que nos deron os convidados, vamos a indagar un poquinho, digamos, a parte de cotilleo do programa, nos adentramos na parte persoal dos protagonistas desta historia. Que é para vos saúde? Que momento do día? Ou de... Non, que é para vos saúde no vosso comportamento habitual? Eu vou decir un que xa se dixo, Bueno, claro. Que eu dixo... Bueno, pode ser... O que digas ti, claro, o teu que pode coincidir. Para min, os momentos nos que tes silencio. O silencio aí... De verdade, é como dicindo, isto sí que é salud. Despois Pero dun día de correr... é agora ou xa era antes? Agora máis. Agora con 2 fillos, agora por moito eso, máis. vale. Que non hai un momento de silencio, nin de noite. Non? Poucos. Hainos, pero poucos. Por eso para min neste momento é salud. E despois de facer deporte. E Glenda? Para mí es una tarde libre por delante y un libro que me tiene enganchada. Para mí eso es salud. Cale, o libro? Yo el deporte lo hago porque toca, pero y lo defiendo aquí, ya lo sabéis, pero por salud. Pero yo no libero las mismas endorfinas que libera el resto. Siesta sí o siesta no. Yo ya he aprendido que la siesta que yo hago no es buena. Pero canto a sexta faz? Moita. Bueno, un ao día. Una al día. No lo que recomienda. Pero siesta o 8 horas. Porque eso xa é dormir. Coma. Quen foi o invitado ese que cando lle dixemos que moita xente decía exercicio, de como saúde decía, despois deste exercicio que estou é canso. Pues claro, foi un dos últimos, pero non me acordo. Non me dou conta agora. Bueno, ti non te vayas da pregunta, ti non. Non. Para ti que é saúde? Pois mira, para mí saúde é tentar facer todo o que fago, darlle un sentido, ver as cousas pequenas. Quero decir, podo sentirme feliz limpando na casa, por exemplo. Para min, saúde é buscarlle... felicidade, o sea, saúde é felicidade. Saúde para min é buscarlle o xeito a todo o que fago. Disfrutar cada unha das cousas que fago, disfrutalas porque para min é saúde física e mental. É un equilibrio. Quero decir, se estou no traballo, disfrutar do que fago no momento do que estou traballando. Se estou na casa, pois disfrutar do momento de, pois estou na horta, disfrutar de cada momento para min é un momento de saúde. O sea, fora estrés. Parece que queda pouco de vida. Disfrutar. Sí. Vivir cada cousa. É bello, non? Pero non esperaba que tanto. Ahora ti? Eu xa o dixen varias veces cando Pois repite, a ver. o meu é o venres pola tarde, cando acaba a xornada e sei que non teño nada a fin de semana, aínda que estés co can ou que estás facendo calquera cousa un pouco, dicía antes Glenda, desconectas e tes ese tempo no que non hai ruído, digamos, do mundo, eso é saúde. Ou pola noite. Todos están relacionados, parece que vivimos para producir. Todo é no momento E que fin do paramos. traballo, Desconectar digamos. do mundanal ruído, da urxencia, da demanda, da necesidade perentoria, parar, disfrutar de que te pase un paxaro por diante, se te pase un paxaro na ventana ou que o teu can quera sair a oler unhas ervas, eses pequenos detalles e podelos ser conscientes, para mí é saúde. Vou te pedir, ahora non, pero que busques un Max Richter. É un compositor e ten unha
unha sinfonía que dura 8 horas. E titúlase Sleep, para dormir. E poñemos a Glenda aí no para auditorio, no auditorio, Yo no necesito máis estímulos. en vez de butacas hai camas. Que non o coñeza ti non é así, me refiero. Tache con estas historias todo o tempo, todo o tempo. Rascando a cabeza da xente. É como un coach de wellness, de sentirse ben, non? Pois busca xa verás. Vale. Max Richter. Ten Os ointes tamén, se lles gusta, pois apunten. É o máis parecido ao que é o silencio. É en silencio. Non. A min fai moitos meses e darlle en silencio. Non, ese titúlase 441. É outra cousa distinta. Non, Max Richter, xa verás. Deberes de verán que nos pon Tino para a audiencia de Saúde e Conciencia, o programa no que falamos de saúde, de vivir saudablemente e non de ter saúde cando a perdemos. A Tino, a Glenda, a Martín, grazas por contar con nós, por seguir querendo contar con nós, con Radio Culleredo. É unha honra para nós e para min personalmente. Bueno, desconectade esa siesta longa, Glenda, en xullo e agosto te dará tempo, non? Vai estar a tope, Glenda. En setembro espero vervos por aquí e escoitarvos. Grazas. Gracias a ti, Fran. Gracias, moitas gracias, Fran.